anunciamos unha primeira liña de préstamos ao circulante de empresas. É unha liña que entra dentro dos 50 millóns que ahora mismo temos de préstamos para empresas, que é ampliable absolutamente, pero que ten unhas condicións moi específicas para este suposto ou esta problemática do impacto arancelario. En concreto, son préstamos ata 1 millón de euros e cunha carencia de 4 anos. A carencia ven un pouco marcada pola temporalidade do mandato Trump e o que pretende é dar ese alivio, digamos, a través de préstamos ao circulante para que as empresas teñan nun primeiro momento reduzan o impacto de primeira magnitude. Como digo, agora mesmo o que queremos é traballar man a man cos sectores. É moi importante que os sectores en eso quedaron, aparte desta análise primeira, trasladen xa empresa a empresa cales son as empresas máis afectadas e comenzar con cada unha delas os apoios que agora mesmo están a dispor. E, por suposto, tamén importante relanzar a marca Galicia, campañas que potencien a marca, que potencien a calidade e a excepcionalidade que teñen os nosos produtos.